A Rúa Ribeiro e Albariño, dúas as máis transitadas da urbanización O Lagar, están a ser obxecto de mellora. O Concello inviste preto de 40.000 euros na renovación do asfaltado destas dúas vías, que presentaban un firme moi deteriorado. En concreto, pois en dúas calles que o precisaban, se elixiron estas porque, bueno, teñen un alto movimento de tráfico e creíamos que era moi necesario. Esta obra concluirase nos próximos días, están traballando actualmente nela e, bueno, está previsto que acaben nos vindeiros días. Consisteu, pois, eso, en repoñer o asfaltado e tamén se vai a proceder ao seu pintado. Ademais das obras enmarcadas no plan de mellora de vías municipais, sendo o Executivo trasladarán á Xunta e á Deputación as necesidades que presentan as estradas de titularidade autonómica e provincial. En este caso é con cartos municipales do Concello, pero tamén queremos nas vías que realmente dependan da Deputación ou da Xunta, pois lle queremos reclamar a eles tamén para que cumpran esas obrigas que teñen de manter os asfaltados, as rúas en boas condicións, non? Precisamente foi un plan provincial o pós-2018 o que posibilitou as obras de apertura dunha nova vía entre Banda Seca e o Castro que veñen de rematar. O investimento de 67.000 euros permitiu habilitar unha pista de 400 metros de lonxitude con rede de saneamento, abastecemento e recollida de pluviais.